Durante a instrución, o pai da menor dixo que a rapaza recoñecera os acusados a través dunhas fotografías nas redes sociais. Os investigadores traballaron sobre esa identificación, pero hoxe na vista, tanto o pai como a vítima declararon que foi unha equivocación e a vítima non recoñeceu o presunto secuestrador. O mesmo ocorreu en marzo, cando foron xulgados os outros dous acusados. O non quedar demostrada a súa autoría, foron absoltos. A mesma petición fixo hoxe a defensa do acusado. Por moito que houberan identificado en fase de instrucción a esas persoas como os autores do delito, se non os recoñecen no acto de xuicio, tense que dictar necesariamente unha sentencia absolutoria, se non fallaría o principio de presunción de inocencia. Os feitos ocorreron no 2023. A vítima camiñaba co seu irmán, tamén menor, polo campo da feira de Vilalba. Cando o seu carón parou unha furgoneta e baixaron 3 persoas. Entre unha abría a porta traseira do vehículo, outras empurrábana ao seu interior. A moza conseguiu escapar cando o vehículo se detivo nun stop. Presuntamente querían secuestrala para casala a forza con outro adolescente da familia dos implicados. Pesar do xiro na declaración da vítima, a Fiscalía mantén a petición de 5 anos de prisión para o acusado, que se negou a declarar por un delito de detención ilegal.